donde lo dejamos en el vídeo anterior, cuando en el año 1930 la dictadura de Primo de Rivera ya se ha terminado y los intentos del rey Alfonso XIII por continuar la dictadura en la figura del general Berenguer han significado un fracaso. En este momento se produce el Pacto de San Sebastián, un pacto entre los principales líderes de los partidos republicanos por acabar con la monarquía. El final de la monarquía no llegará hasta abril de 1931, cuando en el día 12 se producen unas elecciones municipales en las que en las principales ciudades los partidos republicanos han obtenido una gran cantidad de votos muy significativa. Ello hizo que el rey Alfonso XIII se diese cuenta de la falta de apoyos que tenía en el país y que finalmente le llevó a abdicar. Y se marchó y a su barco le llamó Libertad. Recordade que antes de proclamarse a Segunda República, o sistema político que existe en España é ese que xa estudamos, que é o sistema de restauración. Un sistema que se caracterizaba porque era un sistema no que as eleccións estaban manipuladas desde o poder. Acordádevos que as eleccións celebrábanse xa co gañador decidido, polo tanto, esas eleccións había que manipulalas dende o poder e manipulábanse con dous sistemas, co pucheirazo e co caciquismo que xa estudamos. Bueno, pois neste sistema de restauración é, digamos, no que se vai producir a proclamación da Segunda República. Recórdovos que este sistema de restauración ten varias etapas. Nos estudamos a etapa de Alfonso XII, dende 75 a 1885, despois ven a rexencia de María Cristina, e a terceira etapa, que é na que se produce a proclamación da Segunda República, é a de Alfonso XIII. O reinado de Alfonso XIII foi unha crise progresiva onde se van producir distintos acontecementos que van provocar o colapso do sistema de restauración. Eses acontecementos foron, por exemplo, as consecuencias da Primeira Guerra Mundial para España, as consecuencias da Revolución Rusa tamén para España, este desastre militar en Marrocos, ou tamén o propio apoio do rei Alfonso XIII ao ditador Primo de Rivera. Bueno, pois cando Primo de Rivera dimite, o que fai o rei é convocar novas eleccións. E convoca unhas eleccións municipais. Cando se producen esas eleccións municipais en abril de 1931, a oposición, que recórdovos que era ilegal no sistema de restauración, porque había dous partidos legais, xa tiña firmado este pacto, o Pacto de San Sebastián, co obxectivo moi claro, derrocar a monarquía, é dicir, provocar a caída da monarquía de Alfonso XIII. Bueno, pois neste contexto de crise, Alfonso XIII, como digo, convocaba eleccións municipais. E nesas eleccións municipais gañaban os partidos republicanos. Entón, como vos decía o vídeo anterior, Alfonso XIII exiliábase e o 14 de abril de 1931 proclamábase entón a Segunda República Española. Pero, como vos acabo de decir, a Segunda República chega despois de celebrarse unhas eleccións municipais. Entón, había que convocar novas eleccións, esta vez nacionais, para que estas eleccións nacionais confirmaran ou non a vitoria dos partidos republicanos. Convócanse logo eleccións a Cortes Constituíntes, poucos meses despois, e esas eleccións confirman que España é partidaria dun goberno republicano. A partir dese momento, empezaba logo os verdadeiros gobernos da Segunda República con estas tres etapas fundamentais e que van elaborar numerosas reformas. E a reforma máis importante que se elabora na Segunda República vai ser a aprobación da Constitución de 1931. Porque, fixadevos que convócanse cortes, é dicir, eleccións, a cortes constituíntes, é dicir, cun obxectivo claro, elaborar unha nova Constitución, que vai ser esta, a de 1931. Esta Constitución apróbase nesta primeira etapa. E na primeira etapa, as dúas das personalidades clave van ser Niceto Alcalá Zamora, que é o presidente da Segunda República, e Manuel Azaña, que é o presidente do goberno nesta primeira etapa da Segunda República.
31, tras las elecciones constituyentes, se firmó la Constitución de la Segunda República Española, una constitución basada en la democracia como forma de gobierno y en la defensa de libertades. Su elaboración fue fruto del consenso de las izquierdas, de ahí el carácter progresista de esta constitución, y cuyas características principales eran las siguientes: la existencia de una sola cámara parlamentaria, el Congreso, lo que avivaba este carácter progresista del régimen, el sufragio universal, incluyendo el voto de las mujeres, que votaban por primera vez en la historia de España en esta Segunda República, la igualdad y la garantía de derechos y libertades de los ciudadanos, el laicismo del Estado, el reconocimiento de las autonomías de distintas regiones de España, como País Vasco o Cataluña, y también la defensa a ultranza de la educación como la institución que tiene que educar en democracia. Para la Segunda República, la educación era uno de los pilares para la supervivencia del régimen. Por ello se afanó en crear miles y miles de escuelas y llevar a ellas una educación moderna, científica, laica y gratuita, con la que sacara a niños y jóvenes del analfabetismo mayoritario que se vivía en España. Un dos aspectos máis importantes da Constitución de 1931 era a extensa declaración de dereitos que recollía, o característico e que xa se recoñecera noutras constitucións españolas, o dereito de expresión, tamén o dereito de reunión e manifestación, que se recolleu por primeira vez en España na Constitución de 1869, recollía a Constitución do 31 que a educación primaria tería que ser gratuita e laica, dereitos relativos á familia, como por exemplo o matrimonio civil ou o divorcio, dereitos relativos ao traballo, como aseguraba aspectos relativos a seguros de enfermidade e de vellez. Con respecto á cuestión religiosa do Estado, recoñecíase España como un Estado laico, polo tanto, a Igrexa quedaba sen orzamento estatal, prohibíaselle o exercicio da ensinanza, obviamente recoñecíase a liberdade de cultos e tamén se daba legalidade ao matrimonio civil e ao divorcio. Con respecto ao sufraxo, por primeira vez en España, recoñecíase na Constitución de 1931 o sufraxo universal, tanto para os homes como para as mulleres, que tiveran máis de 23 anos. Estes dous aspectos foron dúas das cuestións que máis polémica e que máis oposición provocaron cando se debatiron en Cortes. Especialmente polémica foi a cuestión relativa ao recoñecemento de España como Estado laico. Isto vai supoñer a oposición, que lle falta un til, da Igrexa e tamén dos partidos da dereita, e tamén foi polémico o recoñecemento do sufraxo para as mulleres. Esta muller que tedes aquí, Federica Montseny, era unha anarquista que ocupou un cargo ministerial nos últimos meses de existencia da Segunda República, antes do golpe de Estado de 1936, foi ministra de Sanidade, foi a primeira muller en España que ocupou un cargo ministerial e tamén unha das primeiras mulleres que o fixo nos gobernos da Europa Occidental. Como digo, foi ministra de Sanidade, intentou aprobar leis que melloraran a vida dos nenos, das mulleres nas cárceres, tamén leis relativas á prostitución, e Federica Montseny foi quen impulsou un dos primeiros proxectos de leis do aborto en España. Todas estas medidas que ela tratou de impoñer ou de aprobar non chegaron a poñerse en práctica porque, como digo, produciuse o golpe de Estado de xullo de 1936 que daba comezo á Guerra Civil. A muller clave para a aprobación do sufraxio feminino en España foi esta que tedes aquí, Clara Campoamor. Ides ver uns minutiños da película que se chama así, Clara Campoamor, sobre cales foron os argumentos que se utilizaron nas Cortes da Segunda República a favor e en contra do sufraxio femenino. El proyecto de Constitución de 1931 solo daba el voto a la mujer soltera y a la viuda. Se argumentaba que el sufragio femenino podía ser fuente de discordia en el matrimonio, que la mujer no estaba suficientemente independizada de la Iglesia y ésta podía influir en su voto. Se llegó a proponer una enmienda para restringir los derechos electorales exclusivamente a los hombres. Incluso se utilizaron argumentos biológicos según los cuales a la mujer no la dominaban la reflexión y el espíritu crítico.
Otra enmienda proponía conceder el voto a las mujeres mayores de 45 años, basándose en que la mujer era deficiente en voluntad y en inteligencia hasta cumplir esta edad. ¿Por qué hemos de conceder a la mujer los mismos privilegios que al hombre? ¿Son acaso organismos igualmente capacitados? La mujer es toda pasión, toda emoción, toda sensibilidad. No es, en cambio, reflexión, no es espíritu crítico, no es ponderación y ni mucho menos sensatez. Las mujeres son histéricas por naturaleza y por ello son volubles, versátiles. Y yo me pregunto, ¿en qué despeñadero nos meteremos si concedemos el voto a la mujer? Creemos que el lugar propio de la mujer es el hogar. Es desgraciada una sociedad donde la mujer no se conforma con ser esposa y madre. Clara Campoamor pronunció en el Congreso de los Diputados un discurso decisivo a la hora de obtener el reconocimiento de este derecho, con el que consiguió que más de la mitad de los diputados aceptaran que sería un error político y un error histórico dejar a la mujer al margen del derecho a ser ciudadana. En las discusiones parlamentarias, Victoria Kent se mostró contraria a la aplicación inmediata del derecho, considerando que las mujeres aún no estaban preparadas para poder votar. Para Margarita Nelken, solo la mujer intelectual y la obrera estaban preparadas para ejercer el voto con responsabilidad.